Vimos cargados de novidades para seguir avanzando na construción de provincia, de máis provincia. Neste caso, falamos de 3 millóns de euros, que son cos que imos a seguir avanzando na transformación da provincia na man do que son os concellos de todo o conxunto ante un dos concellos, pero tamén en entidades turísticas e sociais. Hoxe imos mobilizar na Xunta de Goberno 2,3 millóns que irán directamente a 50 concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes para mellorar o que é as súas infraestructuras, avanzar na súa digitalización e tamén na modernización do seu comercio. Outros 500.000, que serán para 114 entidades sociais de 21 concellos, e, finalmente, 100.000, que irán para 40 entidades do sector turístico da provincia. E imos por partes. Comenzamos por infraestructuras. Neste caso, imos mobilizar preto de 1 millón de euros para mellorar a seguridade na estrada provincial EP 0405, no concello de Cerdedo-Cotobade, ou que é o mismo que discorre entre a Xasteira e Almofrei. Eu quero que saibades que o 73% do orzamento total son de fondos europeos e o restante o aporta a Deputación, 200.000 euros, e o Concello, preto de 100.000. E que imos facer nesta estrada? Pois imos executar unha senda peonil dun quilómetro, aquí vamos limitar a velocidade a 30 km por hora e incorporaremos tamén redutores de velocidade. E logo, onde non poidamos executar a senda peonil, o que vamos a crear son zonas de convivencia, onde terá prioridade aos peóns e a velocidade se reducirá a 20 km por hora. E aquí vamos tamén a soterrar a rede de alumado. E logo, tamén se vai a repavimentar a estrada, mellorar a súa drenaxe e o trazado co que é ata a conexión ca estrada autonómica. Infraestructuras para concellos. E agora pasamos para o que é a transformación digital. Ademais, tamén aquí da man novamente de fondos europeos. E falo neste caso no proxecto de transformación digital dos concellos de menos de 20.000 habitantes, do que se van a beneficiar 50 concellos e que está financiado con 2,5 millóns de euros procedentes de Europa. E se a semana pasada aprobábamos o expediente para contratar a plataforma de comunicación, hoxe o que damos son pasos cara adiante para adxudicar a plataforma de videoacta e retransmisión de plenos para os 36 concellos que o solicitaron. E ten un orzamento base de 600.000 euros. E tamén aproveito para dar a coñecer, no marco deste mesmo proxecto, no cal había cinco liñas, que fai uns días aprobamos o expediente para contratar o portal de transparencia. Neste caso van a ser 26 concellos os que se van a beneficiar, que foron os que o solicitaron, e o orzamento é de 55.000 euros. E seguimos falando de proxectos para concellos, proxectos financiados por Europa, de infraestructura, transformación digital, vamos ao que é a modernización do sector comercial das nosas vilas a través do proxecto da Túa Man Rural. E no marco desta iniciativa, hoxe aprobamos destinar 130.000 euros para instalar illas ecolóxicas, contedores de lixo, reciclaxe, en 11 concellos. Agolada, Arbo, Barro, Campo Lameiro, Cuntis, Forcarei, Meis, Ondariz, As Neves, Rodeiro e Pontecesures. E tamén achegaremos outros 50.000, é dicir, sumado a esos 130.000 que antes dicía, achegaremos 50.000 para poñer en marcha dispositivos para reciclaxe de residuos especiais. Neste caso, en Arbo, en Barro, en Campo Lameiro, en Cuntis, Forcarei, Meis, Mondariz, As Neves e Rodeiro. E de transformación digital de concellos, de modernización do comercio local, pasamos a loita contra a fenda digital e a soidade
non desexada no medio rural da provincia. Un hub do que xa se informou nas semanas pasadas, do que se van a beneficiar 5 concellos: a Illa de Arousa, As Neves, Cuntis, Forcarei e Moraña. Bueno, xa público, como saben, esta semana o deputado responsable de reto demográfico, Jorge Cubela, se reuniu con estes concellos para trasladarlle os avances neste proxecto, onde inclúe un programa de formación para capacitar a persoas maiores de 50 anos en competencias digitais. Pois ben, hoxe aprobamos as bases para seleccionar os participantes no programa de formación e tamén as persoas que van a servir de influencers. Os participantes serán un máximo de 50 por cada concello, deben ter nacido antes de 1973 ou ser maiores de 18 anos, naqueles casos nos que acrediten algunha discapacidade, presten servizos de axuda a domicilio ou sexan profesionais, coidadores de persoas maiores ao seu cargo. E no caso dos influencers, aquí serán un máximo de 5 por concello. Deben ser persoas destacadas a nivel municipal, con capacidade de mobilización sobre outras, porque teñen que demostrar en primeira persoa os beneficios do uso das ferramentas digitais. E unha vez seleccionados os participantes, estimamos máis menos que entre febreiro e maio comecen as 7 accións formativas deste proxecto sobre administración electrónica, todo o que ten que ver con sergas online, banca móvil, redes sociais ou, entre outras cuestións, por mesmo a creación de edición de vídeo. E seguimos. A nosa vontade é a de situar os concellos como os protagonistas da nosa acción política. Estámoslo facendo semana tras semana con feitos e con recursos, pero tamén sabemos que para transformar Pontevedra debemos facer partícipes aos colectivos de diferentes ámbitos da sociedade. Pois ben, hoxe aprobamos en Xunta de Goberno destinar 500.000 euros a 114 entidades sociais de 21 concellos para que poidan desenvolver proxectos para apoiar a persoas e colectivos en situación de vulnerabilidade. Con estas liñas, que se financian? Pois bancos de alimentos, programas para persoas con deterioro cognitivo ou problemas de saúde mental, iniciativas de atención a persoas con discapacidade, vivendas de respiro familiar, programas de capacitación laboral e esforzo educativa, obradoiros de musicaterapia ou iniciativas de prevención de exclusión social no alcoholismo, e isto xa por citar só algunhas. Nesa vontade de facer partícipes a diferentes entidades, como lle decía, para avanzar, para construir máis provincia, hoxe aprobamos destinar tamén recursos para as entidades dos sector turísticos. E para que? Para que poidan impulsar actividades neste eido tan importante para a nosa economía, para a nosa provincia. Trátase de 100.000 euros, nos que se van a beneficiar 40 entidades para que impulsen actividades de promoción e poidamos estimular un turismo máis competitivo, de máis calidade, máis accesible e máis sostible. Entre as actividades que se sufragan con estes recursos están, por citar algúns exemplos, a promoción da ruta do viño Rías Baixas na Feira Intur de Valladolid, a celebración de festas como a Malla Tradicional de Lalín ou o Entroido de Darbo en Cangas do Morrazo, ou Corpus de Pontareas, torneos deportivos como X One Race, ou os obradoiros de marisqueo de Amarcarril, en Vilagarcía de Arousa. E xa que estamos a falar de turismo, ídenme permitir que vos relade, para poñer en voso coñecemento, os últimos datos dos que dispón o noso Observatorio de Turismo de Rías Baixas. Estos veñen da man, como xa vos anunciei no mes de setembro, do INE, do Instituto Nacional de Estadística. E teño que decirlles que en setembro registramos case 433.000 pernoctacións e preto de 190.000 viaxeiros, e dos cales o 60% procede de España
e o 40% do estranxeiro, o que parece indicar claramente que a provincia vai a máis en canto á internacionalización da demanda. Por zonas, Vigo recibiu preto de 50.000 visitantes, e pernotaron na cidade 100.000 persoas. O grado de ocupación foi do 74,53%. Sanxenxo foi visitada por 35.500 persoas e, en canto ás pernotacións, ascenderon a máis de 123.000. E o grado de ocupación aquí foi do 54%. E no Grove chegaron 14.614 viaxeiros e houbo preto de 40.000 pernotacións e o grado de ocupación foi do 47%. Foi un setembro magnífico. Os resultados deste mes agardamos que podamos extrapolar os restantes meses do ano que nos quedan. E, de feito, tamén aproveito que estamos a traballar para avanzar na desestacionalización do noso destino. E xa lles anunciei que íbamos a lanzar un plan estratégico de turismo. E tamén vimos de celebrar a semana pasada dous workshops, un de turismo, un en Alacante e outro en Barcelona, onde ali estivo presente a deputada de Turismo Nava Castro xunto con 25 empresas da provincia que se reuniron con máis dun centenar de empresas de ambas cidades. E debo dicir que foi todo un éxito. En Alacante, as empresas estaban moi interesadas no que era en turismo vacacional e familiar. En Barcelona, ali solicitaban información sobre a oferta de Pontevedra para acoller eventos, congresos científicos, o que é o chamado turismo MICE, de reunións, incentivos, congresos e eventos. Pero xa digo, isto non se detén, estamos a seguir traballando en este traballo que estamos a facer para dar a coñecer a todo o mundo que Pontevedra disfrutar. Quero anunciarlles dúas actividades que imos a poñer en marcha os próximos días. Por unha banda, estaremos presentes entre o 1 e o 3 de novembro na feira Fairway en Santiago de Compostela cun stand propio. E ali vamos a realizar unha presentación do noso destino para dar a coñecer as distintas rutas que atravesan a nosa provincia. E logo, entre o 6 e o 8 de novembro, estaremos na World Travel Market de Londres, unha das feiras de turismo máis importantes do mundo, e farémolo distribuindo material promocional da provincia e sumando sinerxias con Turismo de Galicia. Pontevedra disfrutar. Cada vez hai máis xente que o sabe. Sen máis, pois ata aquí os asuntos que tiña a ben a tratar na Xunta de Goberno. E logo, pois tamén, como dicía ao principio, temos un pleno ordinario e vos fago un pequeno resumen. Un pleno no que imos aprobar unha modificación de crédito, como xa avanzamos uns días, para a posta en marcha dun plan extraordinario de infraestructuras deportivas, onde os beneficiarios van ser os concellos da provincia, dotado con 4 millóns de euros, e aí, pois, o que se pretende é que os concellos remodelen ou creen novas instalacións deportivas. Isto se fai sempre en colaboración e comunicación cos alcaldes e cas alcaldesas. E do mesmo xeito, debatiremos unha moción do Grupo Popular para expresar o rexeitamento da Deputación polo recurso de inconstitucionalidade presentado contra a lei do litoral. Consideramos que a derogación polo Goberno desta lei deixa no aire, sen seguridade xurídica, a moitos particulares e, sobre todo, a moitas actividades e empresas da cadea mar e industria. Un sector que xera 9.000 millóns de euros na economía autonómica e sustenta a mínimo 40.000 postos de traballo. Eu estou convencido que neste país hai asuntos moito máis inconstitucionais que se tratan de resolver con diálogo, algo que o Goberno nin intentou no que se refire a esta lei. E tamén ao Goberno Central dirixirémonos cunha declaración
institucional nas que compartimos e facemos nosas as reclamacións do coñecido Pacto de Pedre. Necesitamos urxentemente unha mellora integral da Nacional 541. A Deputación volve a estar a carón dos concellos, e por iso pedimos o apoio dos grupos parlamentarios no Parlamento galego e instamos ao Goberno que realice esta mellora integral con urxencia. E sen máis, pois, non teño ninguna cuestión que comunicarlles e quedo á espera das preguntas que vostedes consideren formular. Sí, quería preguntarte por unhas declaracións onde do deputado César Mosquera que dixo que os plans revitaliza de compostaxe o plan Ágora que o novo goberno da Deputación os iba a deixar esmorecer porque te retirou as cantidades asignadas. Bueno, oye, entendede que estamos legitimados e é comprensible que este goberno pois, teña os seus propios plans, os cales van a atender a sustentabilidade e, máis, todo o que temos pensado para os plans que se van a beneficiar no ámbito urbano. Pero aquí, falando de proxectos, parece como que o señor Mosquera non estivo atento ao anuncio que a información que se lle trasladou aos alcaldes e as alcaldesas. E se falando de proxectos, lembrolle que no plan Máis Provincia implementas unha nova liña na que vai a aparecer unha liña específica para a redacción de proxectos de futuro transformadores para todos os concellos. Porque eu quero recordarlle a Mosquera que o plan Ágora non foi nin capaz de agotar o crédito, non se acolleron todos os concellos da provincia e logo que nós non temos ningunha necesidade de trocear plans, porque non somos un bipartito. E sobre a información que quixo lanzar de que nós collíamos con esta modificación de crédito fondos do Revitalice e do Ágora, hai unha documentación que todos teñen acceso, isto refírome á corporación que é moi clara. E temos aquí un exemplo, porque cando se fai unha modificación de crédito, hai os documentos que preparan os técnicos e se incorporan no expediente. E aquí pódese ver perfectamente que no denominación, na aplicación da partida, recolle os anos, fai referencia ao ano no que se colle ese diñeiro. E para nós, para esa modificación de aquí collense 2.300.000 euros de expedientes do ano 20, do 22 e do 21. É dicir, era diñeiro que non se gastou neses anos. É a que fan referencia. Bueno, pois no ano 21, 900.000 euros para redacción de plans de residuos e investimentos de compostaxe. 100.000 euros para o mismo. E no ano 22, 600.000 euros para a compostaxe. Eso era un claro exemplo de que consignaban un montón de diñeiro por esa historia de ter diversos plans e logo que non executaban. O tamén di un pouco das limitacións e da pouca acollida que tiñan eses plans entre os beneficiarios como podían ser os concellos. A visita a Santa Clara? Mirade, eu cando cheguei, tamén xa me va descoñecendo un pouco, xa como delegado da Xunta instaurara unhas comisións territoriais que se celebraban entre os xefes territoriais dentro do que era a delegación. Eu o que quería era que os xefes territoriais, os máximos responsables de cada consellería, pois coñeceran o territorio e empezamos a facelas itinerantes. Eu, cando cheguei á Diputación, entendín que nós, os diputados, éramos os primeiros que tiñamos que coñecer as instalacións que son de titularidade da Diputación. En eso, enmárcase o que vamos a facer, que hoxe é coñecer todos Santa Clara e logo seguiremos visitando instalacións da Diputación, porque entendede que ao mellor estou falando cos compañeiros, eu primeiro, de poñer un exemplo do Castelo de Soutomaior, e moitos non saben nin as hectáreas que ali hai, nin como é o castelo. Santa Clara, un proxecto clave para esta Diputación, e, polo tanto, que mellor que todos, absolutamente todos, coñezamos o detalle como é Santa Clara. Enmárcase a visita nese contexto.
Canto era o total da modificación de crédito que vai a pleno? Boa pregunta. Porque van diversas operacións. Bueno, se o tes gestionado. Teño aquí o expediente todo. Bueno, Canto? 4,8 era, sí. 4,8 sumando todo. Sí. Que isto se vai quitando de diversas partidas, e bueno, unha quitas 5.000, outros 600.000, desto que está aí. Pero do revitalizallo do agro non é quitar e coller, non, isto xa ven de atrás, dos anos que eles non foron capaces de gastar. Eso está no expediente, ten todo o mundo acceso a documentación e os propios diputados e Mosquera tamén ten. Bueno, pois se non hai máis nada que eso, desexarvos un bo día e algúns vemos nos plenos. Perdón, presidente, hai unha pregunta así. Pedro López de la de Galicia para preguntar por si había alguna novedad sobre los daños en el balcón del Museo de Ponferrada. Bueno, Alguna novedad sobre los daños en el balcón del Museo. en canto a eso, pois, isto enmárcase nunha protesta que o Consorcio de Bombeiros... No. Novedad sobre... sobre o balcón, estaba cas pintadas. Bueno, pois, nesto, pois, vamos a proceder como se procede cas administracións cando hai danos a algunha edificación ou elemento de algunha infraestructura, neste caso da Diputación. Hai un atestado da Policía Local, en base a ese atestado, nós o que damos é traslado á compañía de seguros que ten asegurados os inmobles da Diputación e automáticamente eles lle fan a reclamación á compañía de seguros neste caso do camión.